Boas tardes. A verdad que o que decía Sabela, é un placer ver a librería chea para entrar e coñecer no universo de María Casares. Grazas a Sabela, a Jesús Alonso Montero, a Cartabón por congregarnos aquí a todos en torno a unha das figuras máis universais e máis relevantes da cultura galega do século XX. E a ver se estamos... Bueno, e eu chamo Arancha Estévez, son periodista e estou aquí en condición de namorada de María Casares e gracias á generosidade de Sabela e autora dunha biografía de María Casares e a generosidade de Sabela por chamarme para presentar este libro de María Casares centrado, que ademais é un chanzo nesa descoberta de María Casares, porque un libro que parte dunha tese de doutoramento, da tese de doutoramento de Sabela Hermida, na que xa vamos máis alá dos feitos biográficos e entramos nunha análise do que fixo realmente a María Casares célebre, que foi o seu oficio, o seu traballo, que é o teatro. Eu, tendo a Sabela e Alonso Montero ao lado, non vou a falar moito, só comentar un pouco por riba para que as persoas que mellor non coñezades tanto a figura de María Casares, da que este ano se celebra o centenario, que naceu en 1922 na Coruña, morreu hai 25 anos, un poquinho máis, este ano vai facer 26 anos, en Francia. María Casares, a súa vida estuvo en boa parte marcada por ser filla de Casares Quiroga, que, como saberedes, a maioría foi un dos políticos máis relevantes do século XX en Galicia. A súa vida estuvo marcada por esa condición e polo exilio. O exilio que nos trouxo moitas historias tristes, moitas historias de tristeza, e unha das singularidades, quizáis, de María Casares é que é unha historia de triunfo, porque ela triunfa en un país estranxeiro como refuxiada e como primeira actriz do teatro francés. Creo que é un dato importante para describir un pouco a figura da que estamos falando, non? Esa singularidade, esa historia do exilio, que na súa propia familia tamén tuvo unha cara B, é dicir, na súa propia familia unha irmá, Esther, que quedou na Coruña, tuvo, digamos, unha historia ben distinta, non? Pero en todo caso, se estamos aquí para falar de María Casares e do teatro, e María Casares chega con apenas 14 anos a Francia, con apenas 4 palabras de francés, e en 5 anos consegue dominar o idioma e subirse ás táboas dun escenario e comenzar a ter papéis protagonistas no París, que axiña estaría tamén ocupado, e que axiña lle traería unha nova guerra tamén a María Casares. A partir de aí comeza unha trayectoria exitosa, unha trayectoria dunha muller que atravesa a historia e atravesa a historia do século XX, atravesa non só as guerras, sino as vanguardias, os procesos de descolonización, os procesos revolucionarios de Latinoamérica. María é a propia transición española. María é testemunha e protagonista moitas veces de toda esa historia, non? Consegue fama e celebridade, sempre cunha aposta arriscada. Nunca é unha muller que vai ao que chamaríamos hoxe o mainstream, é unha muller que vai ao que ela considera o seu refuxio, a súa vida vivida no escenario. Unha muller, digamos, sen patria ou expulsada do seu lugar e que consigue un espacio de vida, unha maneira de vivir a través do teatro, algo que defende e do que vos falará seguramente despois máis Sabela. Sen máis, porque eu creo que Sabela ten moitas cousas que contar, e ademais gustaríame simplemente decir que Sabela é unha peza fundamental na recuperación da memoria de María Casares, unha peza moi importante neste centenario polos proxectos presentados e polos que sei que ten que presentar, que ainda sei que está traballando en cousas moi interesantes ao redor de María Casares. Polo tanto, eu moi agradecida tamén, porque creo que a figura o merece. Sempre digo, a figura o merece. Poderíamos enumerar unha cantidade importante de persoeiros, de persoas da cultura galega do século XX, que realmente
desenvolveron unha obra importante e tuveron unha gran influencia, pero dende logo con repercusión internacional nun ámbito universal, digamos, con esa celebridade no seu traballo, con esa carreira tan lonxeva, poucas hai como María Casares. Sen máis, deixo-vos con Jesús Alonso Montero, que creo que tamén nos vai a contar hoxe algo que teña que ver con María Casares, e dou-vos as gracias por estar aquí, porque realmente sí que é un placer vervos aquí ao redor do libro. Bueno, boas noites, Monsieur Dan, diría María Casares, supoño, en moitas ocasións. Estamos aquí, en primeiro lugar, porque este é un dos sitios máis importantes de Galicia para presentar un libro, a librería Cartabón. Non o digo por unha cuestión estrictamente protocolaria, sempre que teño ocasión de falar aquí, e ainda hai cousa de 10 ou 12 ou 13 días presentamos aquí outro libro, o que fan os que rexentan esta librería, polo libro, pola literatura, pola lectura, e en definitiva por todo aquilo que poida chegar as páxinas literarias aos lectores, incluso aos lectores desatentos e indiferentes, é algo que se fai moi ben nesta librería. Bueno, esa é a razón pola que hoxe está chea. Supoño que está chea tamén por Arantxa e por Sabela, pero está chea porque os actos desta librería son actos que xa se inscriben na historia das mellores presentacións de libros que se fagan en Galicia desde hai bastante tempo. Feito este saúdo, que é máis que protocolario, bueno, a miña misión é decir unhas cantas palabras sobre a autora que hoxe nos convoca aquí, que é Sabela Hermida. Eu coñezo a Sabela Hermida desde que estaba no Berce. Cando berraba, eu xa sospeitaba que ia ser unha actriz. Non sei se os seus pais, Modesto Hermida e Lourdes Mondelo, que están por aquí, tiñan esa percepción. Eu é a primeira vez que fago pública esta manifestación, pero bueno, está ben para que o día de mañán, cando alguén faga a biografía de Sabela Hermida, diga que xa Alonso Montero percibía que aquela rapaza que berraba. Sí, cando tiña un pouquiño de fame, berraba dramáticamente. Bueno, Sabela, moitas das persoas aquí presentes saben que é actriz, algunhas tamén saben que, ademais de actriz, é directora de moitos espectáculos teatrais, e quizáis non saben que ela é licenciada en filosofía, non en filosofía e letras, que é como vulgarmente se entende esta expresión, licenciada na especialidade de filosofía pura dentro da Facultade de Filosofía e Letras, e ao mesmo tempo licenciada en arte dramático. Eu recordo a miña bella relación con un dos que foi o seu profesor, José Monleón, falando de Sabela. Sabela visitou a José Monleón xa fora da aula, fora da cátedra, en moitos momentos, e algunhas das cousas que hoxe aparecen no libro que nos convoca, pois son manifestacións orais que lle fixo José Monleón a Sabela. José Monleón coñecía moi ben a María Casares, coñecía moi ben, por exemplo, a Rafael Alberti, que está moi vinculado a María Casares, e teremos ocasión de falar, non sei se eu, pero estou seguro que Sabela sí. O libro titúlase María Casares fronte ao espello. Eu diría que, así como Arantxa dixo que estaba aquí porque é a autora en Galicia do primeiro libro sobre María Casares, e, polo tanto, ese é un loureiro que ninguén lle pode arrebatar. Que estea na presentación é algo que se entende moi ben, non se entendería que non estivese, sobre todo facendo un acto destas características en Vigo. Pero eu estou aquí
non porque teña feito un libro sobre María Casares, que non o fixen e supoño que non o farei. Teño escrito algún artigo da relación María Casares coa emigración galega e co exilio galego, polo menos 2 traballos que cita na súa bibliografía Sabel Hermida. Quizáis hai algún traballo periodístico máis. Pero eu máis ben estou aquí porque algunhas das cousas importantes que eu sei sobre María Casares aprendinnas de Sabela, non da Sabela autora deste libro, que é un libro que saiu hai días ou como máximo hai moi poucas semanas, senón porque eu tiven a sorte de ser o presidente do tribunal que xulgou a súa tese de doutoramento nunha universidade de Madrid hai bastantes anos, no ano 2013. Titulábase aquela tese en castelán, naturalmente, Desarrollo artístico de María Casares dentro del marco existencialista francés. Pois ben, eu daquela sabía de María Casares moito menos do que sei hoxe, algunhas das cousas que sei hoxe e que me acaba de rememorar no seu libro e sobre todo ampliar no libro que leín nestes días, bueno, estaban na lectura que eu fixen para presidir aquel acto académico. Sabela non se desentendeu nunca da figura de María Casares desde este momento, porque hai un espectáculo que dirixiu unha persoa moi vinculada a Sabela, e desa persoa quería falar, e vou falar polo menos medio minuto, que é o director de teatro, entre outras cousas, que se chama Lino Braxe. Eu cando leo un libro casi sempre leo antes que ningunha outra cousa o que chaman os profesores un pouco pedantes paratextos, a quen está dedicado un libro, por exemplo, como se subtitula un libro, que se pon no colofón, no texto do colofón dun libro. E o libro está dedicado pola autora, por Sabel Hermida, a seus pais, Modesto e Lourdes, pero está dedicado cunha emoción que eu comprendo perfectamente, porque sei o tipo de relación profesional, teatral e literaria que tiñan entre Sabel e Lino Braxe, que nos deixou hai cousa de 2 ou 3 anos, non o sei, bueno, que foi quizáis unha morte primeiro inesperada e probablemente máis dramática do que se poida pensar. Lino Braxe está figura fundamental na biografía teatral da propia Sabela, porque moitos dos textos que ela representou, ou dos textos que ela promocionou, ou dos textos que ela organizou, bueno, están ensayados baixo a batuta do director Lino Braxe. A min conmoveume esa dedicatoria e había que recordar aquí a Lino Braxe. Entre os paratextos está tamén unha cita relativamente extensa de Rafael Alberti, que fai referencia concreta a María Casares. Bueno, non nos debe extrañar que unha persoa que ven do mundo do pensamento, licenciada en filosofía, que ven do mundo estrictamente do teatro, licenciada en arte dramático, que leva bastantes anos xa, sen que isto queira decir que é unha persoa que ten moitos, pero que leva moitos anos nos escenarios representando obras alleas e obras que, en certo modo, podemos entender como obras propias, que unha persoa como ela se interese pola figura de María Casares é algo que non nos debe extrañar. A parte, neste caso concreto, da súa condición de galega, e se hai un libro reivindicativo de María Casares como actriz que ten as súas raíces en Galicia, concretamente na Coruña, quizáis máis en Montrobe, que está nas aforas da Coruña, que na Coruña mesmo, pois esa é a María Casares na que de vez en cando, tanto na tese que eu presidín hai 9 anos, como no libro que hoxe nos convoca aquí, pon o acento nesa condición galega.
sobre iso hei de dicir unhas palabriñas ao final da miña presentación. Así pois, Sabela está tan vencellada a esta figura que hai un espectáculo de Lino Braxe que se titula así, A poesía de María, que el dirixiu e donde a actriz fundamental era Sabela. E hai un espectáculo posterior dunha persoa moi importante dentro da dramaturgia española deste momento, que é Javier Villán, un espectáculo feito sobre textos de María Casares ou sobre María Casares, donde Sabela tamén ten un papel importante. Por lo tanto, entre o ano 13, ano en que leu a súa tese na Universidade de Madrid, e o momento de hoxe en que presentamos este libro, a figura de María Casares está moi presente. Para min asombrosamente presente, porque sábeno algúns dos amigos que están aquí, e non digamos seus pais. Eu sempre pregunto de onde Sabela saca o tempo, porque Sabela debe levantarse por aí ás 5 da mañá e debe deitarse ás 3, por exemplo, dormir 2 horas, porque a cantidade de cousas que fai, viaxar á Coruña, viaxar por unha chea de localidades de Galicia para facer representacións, ter unha pequena empresa escénica como a que ten ela, loitar cos concellos, loitar coas institucións, e digo, despilfarrándose en todo iso, como de súpeto non é que saque o tempo, senón como ten o acougo entre viaxe e viaxe, entre representación e representación, para, diante dun folio, escribir os capítulos que hoxe nos convocan aquí. Eu sempre recordo, que se me permita a anécdota, un dos escritores españois que eu máis admiro, que é un médico, Gregorio Marañón. Gregorio Marañón, quizáis o mellor biógrafo que ten dado España. Gregorio Marañón era académico de 5 academias en Madrid, e asistía ás reunións preceptivas de todas elas. Era catedrático de Medicina na facultade correspondente da Universidade de Madrid, era clínico. Marañón era chamado, eu recordo, e dice, veu Marañón a ver un enfermo a Vigo, a Ribadavia, a Padroso, por exemplo. Sí, é dicir, tiña que vir Marañón, era a palabra definitiva. A vida daquele enfermo dependía do diagnóstico de don Gregorio Marañón. E este Gregorio Marañón refuxiábase o sábado e o domingo nun cigarral que tiña en Toledo, e el, que dormía pouco, erguíase a eso das 4 da mañán, e de 4 a 9 non soaba nin o teléfono, non había nenos, nin fillos, nin a muller daba a lata, se me permite a expresión. Sí, entonces así se explica parte da súa obra, pero el tamén decía unha cousa, e eu creo que Sabela é así, dice, yo soy un trapero del tiempo. Que é un trapero? É un tipo que vai recollendo trapos e logo véndeos e tal, un trapo aquí e outro trapo ali. El, entre academia e academia, entre o final da súa clase na universidade e unha sesión da academia media hora despois nun taxi, aproveitaba para escribir, para leer, para tomar notas, etc. etc. Eu, que teño bastantes anos, que me teño dedicado a unha erudición de alguna maneira bastante afín a de Gregorio Marañón, sería incapaz. Eu iría no taxi pensando nos seus bardos. Eu non sería un trapeiro do tempo. Eu supoño que Sabela, sí. E digo, cando encontrou non o tempo, que xa é importante, o acougo necesario para escribir este libro. Eu fui o primeiro sorprendido. Por lo tanto... Pero hai seres humanos que teñen esas cualidades. Eu, como son novo, espero de maior ser como Sabela e, aproveitar o tempo aquí e ali para poder escribir un pouquinho máis. María Casares, nesto insiste nun determinado capítulo a nosa autora, escribiu pouco, é asombroso. Escribiu moi pouco. E, de feito, ela, que atravesa a escena europea casi do século XX,
e que ten experiencias teatrais que quizáis non tivo ninguén, porque que actriz en Francia ou fora de Francia representou tantas obras, que actriz levou tamén ao cine, que é un capítulo moi importante na súa vida escénica, tantas obras, que muller tuvo tanta relación e tan importante, tan valiosa con persoas moi importantes, unhas da cultura universal, como Picasso. Ela vai intervir coa súa voz nunha especie de escenificación que hai do Guernica, do propio Picasso. Pero ela, como sabedes todos, ten unha relación de 15 anos que estudia bastante pormenorizadamente a nosa autora entre o 45 e o 60 con Albert Camus. Camus é un filósofo, Camus é un moralista, Camus é un pensador, Camus é un gran escritor. Camus foi, por outra parte, unha figura dentro da esquerda europea cunhas características moi especiais, e a palabra de Camus casi sempre ia a misa, e se non iba sempre é porque había outro que tiña unha palabra que en algún momento algúns sectores podían considerar máis importante, que era Sartre. As polémicas entre Sartre e Camus naquel momento, hoxe non estamos afeitos a iso. Non hai intelectuais destas características e intelectuais posicionados no que chamamos o progresismo, non digamos xa no antifascismo, que é o caso dos dous, pero de súpeto sobre o socialismo, sobre o comunismo, sobre a Unión Soviética, sobre o Partido Comunista, pensan dunha maneira distinta, e iso que o propio Camus ven do Partido Comunista francés cando el vivía en Arxelia, e Arxelia era unha provincia francesa. Esas polémicas non teñen hoxe parangón na nosa contemporaneidade. E, bueno, entonces unha persoa que vive á beira destas persoas, non digamos á beira de Camus. Eu hai cousa de 5 ou 6 anos fun a Rennes e o primeiro que fixen é ir a unha librería, porque recordo, se me permite, un artigo de Ortega y Gasset, do que eu fun moi leitor de novo, sobre Pío Baroja, e empezaba dicindo: Pío Baroja viaja por ver gentes, e Azorín viaja por ver libros. Aí estou eu retratado. Eu teño ido a moitos sitios, a Roma, por exemplo, contáballe hoxe a Estro na tertulia, e o primeiro que fixen o día seguinte de chegar, porque o primeiro día íamos 4 máis ou menos comunistas, o primeiro que fixemos é ir ver ao Papa do comunismo, que era Rafael Alberti, que estaba exiliado en Roma. Esa noite estuvemos na casa de Rafael Alberti, de María Teresa León, ali coñecín a Aitana, a súa filla. Pero o día seguinte, o primeiro que fixen é ir á editorial do Partido Comunista, Editores Riuniti. Pero, por exemplo, noutra ocasión que fun a Roma, o primeiro que fixen é ir ver un libro que nunca vira aquí, nin na Nacional de Madrid, sobre cousas de lingüística galega na Biblioteca Nacional de Roma. Eu son como Azorín. Eu, se cadra vou a unha cidade, non vexo a catedral, e non por espírito antieclesiástico, senón porque prefiro unha librería ou unha biblioteca. Eu viaxo por ver libros. E cando fun a Rennes, fun a unha librería, quedei pasmado, claro, coa literatura francesa, e de súpeto atópome cun volumen dunhas 900 ou 1000 páxinas, que é o epistolario cruzado entre María Casares e Camus en 15 anos escasos. Camus, sabido é que morre relativamente novo, no ano 60, nun accidente automobilístico, e escribíanse desde o ano 45, por lo tanto, aí hai 15 anos de correspondencia. O mundo que hai, Sabela sábeo moito mellor que a min, e supoño que neste momento estaránse escribindo nalgúna parte de Francia, de fora de Francia, teses de doutoramento sobre esa correspondencia, porque esa correspondencia naturalmente ten que ver coa faceta amorosa desta parella, pero, bueno, ten tamén tanto coa faceta política, coa faceta teatral de María Casares, etc., etc., etc.
cando Sabela está escribindo este libro, bueno, en primeiro lugar, manexa unha bibliografía que está en varias páxinas do final do libro, hai que ler moito, non sei se tivo en conta todas as cartas que hai nese volumen de correspondencia, que son tantas cartas, etc. etc. Pero Sabela, que foi a Francia en máis dunha ocasión e que foi os arquivos fundamentais que teñen que ver directa ou indirectamente con María Casares, tivo a sorte de falar ou de tirarlle da lingua, por motu propio, de tirarlle da lingua a persoas que de alguna maneira trataron a María Casares. Un deles, xa o citei, é José Monleón, que foi o director da revista Primer Acto, que foi un fito na historia dos estudos teatrais na España do século XX, ou, por exemplo, o trato que ten aínda neste momento co poeta Fernán Bello, e ata hai pouco polas mareas diputado nas Cortes de Madrid. Fernán Bello, tiña que decilo, pero digo agora, é o prologuista deste libro, e se leen esas 5 ou 6 páxinas, é un prólogo moi laudatorio, e eu creo que justamente laudatorio. E Fernán Bello sabe moito de María Casares porque falou con María Casares. E cando un se atopa con un ser humano como María Casares, calquera que fose a profesión, neste caso a profesión de actriz, estivo á beira dela, mirouno aos ollos a poucos centímetros da súa expresión facial, evidentemente ese é un dato que aqueles que non tivemos a sorte de ter esta entrevista nunca poderemos chegar a ter esa impresión. Todo este material aproveita o Sabela non para aquela tese de doutoramento de hai 9 anos, pero sí para o libro que hoxe estamos presentando aquí. Eu dicía hai un momentiño que a min sempre me sorprendeu, realmente desconcertoume, que María Casares escribira pouco, sobre todo escribira pouco sobre teatro. E, de feito, que escribiu e que publicou María Casares? Libros publicou un, que é Residente privilexiada, en francés, e logo hai unha traducción moi pronto en castelán, e tamén hai unha traducción en galego que non sei se saíra na nosa terra tamén. Non, pero en Trifolio, unha editorial que se chama Trifolio. Sí, Residente privilexiada, está moi ben o título, porque ela foi residente en Francia, é unha exiliada, pero ela nunca perde a súa condición de española, non hai unha nacionalidade galega nese momento recoñecida en ningunha parte, ela é, pois, unha exiliada española. E é curiosa a biografía, Sabela danos bastantes datos sobre estes episodios. Hai un momento en que xa falecido Camille, que falece no ano pasados algúns anos ou bastantes anos, casa cun famoso actor. E case lle pide a man ela a él. Isto que foi contado tamén por ela, e que ela reproduce o correspondente texto, parece que é unha broma que nos gasta María Casares. Non, pero por debaixo da broma hai unha cousa moi seria. Pedinlle a man porque eu o que quería era casar con francés. E polo feito de casar con francés, eu teño nacionalidade francesa. Pero iso acontece despois do ano 75, despois da morte de Franco. Antes da morte de Franco, ela non renuncia á súa nacionalidade española. Ela é unha apátrida que, por as circunstancias da Guerra Civil, vive en Francia, concretamente. Fala en francés, escribe en francés e, sobre todo, declama en francés. Esta muller, que creen moitos que é francesa, de feito é española. E só, cando a palabra España recobra un pouco da súa dignidade, que cando morre o tirano, cando morre Francisco Franco, nese momento decide casar para, sin deixar de ser española, ser tamén francesa e agradecer a aquel país que a acolleu no ano 36, que a acolleu cando era casi unha nena, aínda non tiña 14 anos.
estaba en plena adolescencia. Esta muller que sabe, alguén dixo por aquí, que chega a Francia con 4 palabras de francés e de súpeto quere ingresar porque la sabe os dotes que ten para a actriz, quere ingresar no Conservatorio de Arte Dramática de París. Foi suspendida nunha primeira proba e nunha segunda proba. Nunha terceira, despois dunha profesora moi especial que lle axudou, pois superou ese nivel de francés que se exixía, e esta muller xa aos 20 anos se converte nunha actriz que empeza a ter sido en conta. E no ano 52, por exemplo, ela ingresa na compañía La Comédie Française. É a primeira vez na historia desta compañía institucional francesa, moi elitista, moi rigurosa, en que non entra calquera, é a primeira vez que unha actriz non francesa está no elenco desa compañía. Iso quere decir que o seu francés pois pode equipararse ao francés de calquera outra actriz, non digamos as dotes que son necesarias para triunfar como actriz sobre o escenario. Sabela descubriu a min un texto, porque eu non o recordo do libro do ano de hai 9 anos, un texto que son unhas palabras de Camus que eu quero ler literalmente, un texto breve, e que recolleu un periodista que eu non coñezo, máis que pola cita de Sabela, Juan Gómez Jurado, nun artigo publicado na Voz de Galicia o 10 de xaneiro do ano 60, cumplíanse 60 anos da morte de Camus, precisamente. Entonces, evocando a Camus, este Gómez Jurado recorda unhas palabras que el, ou en todo caso, persoa en quen el confiaba, lle oíu a Camus. E Camus, falando, non sei se algún tempo antes de morrer ou bastante antes de morrer, pero é igual, é irrelevante a cronoloxía aquí, di de María Casares, da actriz María Casares, da enorme actriz que foi ela. Ella es enorme, se come la escena, me lleva el corazón de energía, me llena, perdón, el corazón de energía y ganas de vivir. Cuando me susurra al oído, cambia mi forma de ver el mundo. Isto dixo de María Casares Camus. Aínda que Camus está namorado, temos que partir de aí, de María Casares, cando profire estas palabras, en todo caso, Camus era moi estricto co que escribía ou co que decía. O que di dela sobre a condición actoral de María Casares, eso supoño que aí non hai hipérbole de ningunha clase. O do susurro, os namorados sempre exaxeran un pouco, pero ella es enorme, se come la escena, me llena el corazón de energía y ganas de vivir. Desta actriz enorme, desta actriz universal, é dicir, máis que europea, desta actriz que tamén leva o acento das súas raíces galegas polos escenarios franceses e logo por moitos outros de Europa e de América, das dúas Américas, en varias ocasións. Desta actriz é do que fala en varios dos capítulos a nosa autora de hoxe. Sí que habería que insistir no mal francés que tiña no principio e como ela tamén superou, porque, sen dúbida, era unha muller de estudo, era unha muller exixente, era unha muller perfeccionista, e que debeu de pensar que todo o que ela poidera decir como teórica do teatro non tiña importancia. Antes eu dixen que libros só publicou un, é un libro autobiográfico que paga a pena ler, e ler que incluso máis dunha vez, e logo hai fundamentalmente 2 traballos sobre cuestións escénicas e pouco máis.
para de contar. Isto é verdadeiramente extraño e é lástima, é mágoa, porque as súas experiencias tiñan que ter sido explicitadas nas revistas técnicas que había en Francia ou fora de Francia sobre o teatro. De onde lle ven esa inclinación ás táboas? De onde lle ven ese interese pola arte de Thalía, citando a musa do teatro? Bueno, pois venlle xa da súa infancia ou da súa adolescencia. Ela está na Coruña ou en Montrove, que é a casa da aldea, o pazo da aldea. Ela é dunha familia económicamente poderosa, políticamente importante, socialmente moi relevante. Xa se dixo aquí que filla de Santiago Casares Quiroga. E, de feito, ela tamén tivo que aturar nos primeiros anos do exilio en Francia que era filla de quen fora presidente do goberno en España, concretamente no ano 36. Era o día do alzamento, o 18 de xullo de 1936. Hasta que demostrou primeiro aos franceses e logo aos que non eran franceses que ela estaba onde estaba, no centro da escena, polas cualidades, polas virtudes que como profesional tiña. Non necesitaba ser filla de quen no seu día fora presidente do goberno español. Que, por certo, a figura de Santiago Casares Quiroga é unha figura controvertida, porque no ano 36, en xullo, ten un comportamento que non foi ben visto, non armou as milicias populares que se estaban improvisando para parar o golpe, como logo o pararon días despois no cuartel da Montaña, pero xa cun presidente do goberno verdadeiramente distinto. O certo é que antes de cumplir os 14 anos, ela solidarízase, claro, coa causa dos republicanos, e ela, con súa nai, vai todos os días a un hospital oftalmolóxico. Tamén insiste Sabela que chegou nalgúnha ocasión a ter ata 3 desmayos porque debeu de ver escenas verdadeiramente arrepiantes naquele hospital. Nese momento o pai, que pensa que unha nena aínda non cumpriu 14 anos, pensa que chegou o momento de que a súa biografía vaya por outros camiños. De feito, no mes de novembro de 1936, 3-4 meses despois de iniciada a Guerra Civil, ela pasa aos Pirineos e vai ser unha residente privilexiada en Francia. Xa é privilexiada polo feito de que nese momento tamén poida pasar a Francia, porque probablemente non todos os nenos e nenas que non teñen a sorte non de ser fillo dun expresidente da República Española, de non seren fillos de persoas con unha boa economía ou con unha boa situación social. Nese sentido é tamén un pouco privilexiada. Pero é privilexiada e ela é consciente de que é privilexiada, tanto que o título do seu libro é Residente privilexiada. Pero tan pronto como ela demostrou que na escena francesa, léase tamén, escena mundial, María Casares é xa unha figura que pesa por sí, non por ser filla de seu pai, non por ser unha exiliada española, non por ter ese nimbo que lle daba a todas as personalidades do exilio o nimbo da República Española. Non, esa é a María Casares que nun momento dado decátase de que ela é moi importante e de que ela é moi importante como actriz e desde ese momento, primeiro en Francia, pero logo fora de Francia, ela, antes que representar o gremio teatral, antes que representar a arte de Thalía, ela representa a República Española. Hai un traballo, eu teño falado tamén algunha vez con Sabela, de Manuel Aznar Soler, que eu lle oín, está publicado desde hai bastante tempo nun congreso que houbo sobre o exilio no Consello da Cultura Galega no ano 2001, en que Manuel Aznar, que sabe moito, o home que máis sabe do mundo do exilio republicano español,
decía que María Casares chegaba a un sitio e procuraba ter un comportamento recto, un comportamento minucioso, un comportamento moi digno, porque sabía que non representaba con ese comportamento os actores franceses, non representaba o teatro francés, non representaba as letras francesas, representaba algo superior e previo, representaba os valores da República Española, representaba os exiliados españois. Por lo tanto, é o símbolo dos españois. Sabela con frecuencia utiliza unha palabra que eu non me atrevo, porque eu son da aldea. Son tímido e púdico, e dice, María Casares é unha icona do exilio español. Pero, porque non se di en galego normativo icono, como se di en español? Debe ser porque se di en portugués. Entonces, icona, naturalmente, relacionámoslo con unha palabra de outra familia. Por lo tanto, nunha segunda edición, tens que reconsiderar. Habrá que falar que editorial un pouco. Un símbolo mítico da República Española. Estou oindo as palabras do profesor Manuel Aznar Soler da Universidade Autónoma de Barcelona dicindo con que decoro, con que rigor representaba o exilio español. E no ano 57 sucede algo o que lle dedica un capítulo, e estou especialmente contento porque lle dedique un capítulo extenso, un capítulo a María Casares galega, vamos a titular así, ese capítulo. Chega a Buenos Aires, representa unha obra de Víctor Hugo, ela fai o personaxe de María Tudor, porque logo vai volver a Buenos Aires e leva no seu programa leva obras de Valle Inclán, porque, cuidado, ela é tamén, xa antes de vir por primeira vez a España, no ano 76, ela representa a Valle Inclán en francés e en castelán en varias ocasións. Por tanto, a ligazón con España, e moi concretamente a través de Valle Inclán, con Galicia está aí. Bueno, ela chega a Buenos Aires. E que fai en Buenos Aires? En Buenos Aires é recibida polos exiliados galegos e tamén polos exiliados españois, porque saben que é a icona, que é o símbolo mítico do exilio español. Pero aí predominan ese elenco, predominan os galegos, á cabeza a figura de Luís Seoane, unha especie de galego de adopción que eu tratei no ano 69, que se chamaba Víctor Luís Molinari, que de feito nacera en Italia, era un ligur na cultura galega. E o primeiro que fai é preguntar pola viúva de Castelao. Visita na súa casa e a viúva de Castelao era unha viúva da estrada, porque dona Virxinia Pereira era unha muller da estrada coa que casou Castelao. E esa cousa da aldea de vila pequena ainda levaba, e había que guardar o loito por Castelao un pouco coas formalidades das mulleres da aldea que eu coñecín cando era rapaz ou cando era adolescente. E dixolle moitas gracias, María, pero non vou ir á súa representación, agradezolle moito as invitacións que me trai para un palco especial, pero eu levo o loito por o meu Daniel, por Castelao, que morreu hai 7 anos, morrera en xaneiro do ano 1950. Púxose teimona María Casares e convenceuna. E deixou de ser unha aldeana, deixou de ser unha muller da estrada, fixose unha muller un pouco máis moderna, sin faltarlle a Castelao. Foi a representación. Hai varias fotos, porque o libro tamén ten un mérito moi especial, as ilustracións. Hai bastantes fotos que fan referencia aos grupos que están agasallando neste momento a María Casares, e neses grupos aparece sempre a figura de dona Virxinia, nunha ocasión presentada por Blanco Amor, un Blanco Amor que está ali moi elocuente, que o era sempre, ou casi sempre. Esta é a María Casares, que nunha emisora que dirixía co nome de Galicia Emigrante Castelao, recitou un poema de Curros, Saúdo, que é a cidade da Coruña, a súa cidade.
É certo, recitaba máis a Curros que a Rosalía. Rosalía era para ela un pouco o pranto, pero decía que Curros era a esperanza. Como estamos falando do capítulo galego desta galega coruñesa, resulta que antes e despois do ano 57, o Día de Galicia, o 25 de xullo de todos os anos, en Radio París, ela recitaba un poema galego, de Pondal, de Rosalía, pero sobre todo de Curros Enríquez. Aí, Sabela, se mo permites, creo que había facer un esforzo de erudición e habería que ir ao arquivo que deixou Ramón Chao. Ramón Chao, de Vilalba, que foi durante moitos anos locutor en Radio París. A min entrevistoume nunha ocasión, sobre o ano 62, 63, pois eu creo que ela recitou máis veces despois do 60, cando estaba Ramón Chao, que antes, porque seguramente non había esas facilidades, o feito de que houbera un locutor galego e das características, claro, que tiña Ramón Chao. Aquí hai un episodio sobre o que eu quixera engadir algo ao moito que di Sabela, non só no libro, sino nunha magnífica entrevista que hoxe publicou a Voz de Galicia. Tanto que o periodista, non sei se periodista home ou periodista muller, non me acordo, o periodista home destaca algo que nas respostas de Sabela lle debeu de parecer o máis representativo, e destaca que nalgúnha ocasión, cando representou, por exemplo, el Adefesio de Alberti no ano 76, a primeira vez que regresa a España, que foi unha representación bastante problemática. O tempo era tamén moi problemático, un ano despois da morte de Franco. Parece que alguén lle afeou o acento galego. O acento galego, se me permite, Sabela, que eu algo de fonética sei, porque estudiei bastante ben o Manual de Pronunciación Española de Navarro Tomás, que era obrigatorio en terceiro curso da miña carreira en Madrid, nas clases de don Rafael Lapesa. O galego, o idioma galego, un filólogo inglés chamoulle o galego, dentro das linguas románicas, dentro das linguas neolatinas, ou que proceden do latín, o italiano de Occidente. O italiano é a lingua cantada, pero despois do italiano, lingua cantada é o galego. Eu creo que o que percibían de galego un pouco de extraño cando ela declamaba en castelán, era que cantaba un pouco. E iso non é o acento galego no sentido sociolóxico dos pailáns que remedan o acento galego, é introducir a tonía do canto que a ten o galego. Cantamos ao falar, cantamos cada vez menos, porque o galego está moi erosionado, e hoxe, por exemplo, que locutora ou que locutriz, se é que se di así, da televisión galega canta o galego. Léeno, porque os locutores e as locutoras non leen co oído, leen cos ollos, e de pronto puxéronlle no texto vou ao monte e poñen vou ao monte. E a actriz, a locutora escarrancha a boca. Eu vou contar unha anécdota que non saia daqui. Eu ao principio da televisión galega namoreime dunha locutora, pero isto queda entre amigos. E aos 4 ou 5 días empecé a perderlle o amor por razóns fonéticas, porque ao falar escarranchaba a boca, dicía vou ao monte, porque se lle hubieran escrito o con acento diría vou ao monte, como falaba meu pai e miña nai, que non sabía que eso se chamaba til. Bueno, entonces María Casares cantaba o idioma. E hai unha anécdota co que eu quero terminar. Hai unha anécdota que ten que ver cunha lectura que eu fixen esta semana na Fundación Otero Pedrallo, en colaboración co Consello da Cultura Galega. Vaise publicar o epistolario Ramón Otero Pedrallo
Xosé Ramón Fernández Osea, que firmaba Benchosei. Aquí está o editor dun libriño meu sobre Benchosei que viei Toledo. É un epistolario moi importante, e hai un momento no ano 70 en que escríbelle don Ramón Otero a Benchosei e dille: xa sabe en que falou in artículo mortis dona Blanca Quiroga. Quen é dona Blanca Quiroga? A filla da Pardo Bazán. Dona Blanca Quiroga Pardo, pero chamabanlle Blanca Quiroga. Esta dona Blanca é a que doou a Academia, o edificio onde hoxe a Academia está na Coruña, na Rúa Tabernas número 11. Pois ben, os fillos da Pardo Bazán falaban en castelán, coa súa nai, co seu pai, cos mayordomos. Estou seguro que mesmo os criados e xornaleiros, cando se dirixían a dona Emilia, probablemente falaban en castelán. Pero entre eles, na cociña, onde fose, sachando na horta, falaban en galego. E as fillas oían falar galego. Porque que galego ten unha señorita da Coruña do ano 2000, do ano 10, cando tiña 8 anos, 7 anos, 6 anos, María Casares? Nin seu pai falaba en galego, nin súa nai falaba en galego, e supoño que o desdeñaban, porque, bueno, eso era a norma daquela, e non se saían da norma. Chamábanlle Santiaguito Casares Quiroga. Ben, pero había unha cousa: os rapaces, os nenos, xogan cos nenos da aldea, non na Coruña, que é unha cidade, xa o era, moi castelanizada, pero sí en Montrovi. Entonces aprenderon o galego, son músicos de oído, músicos de orella, aprenderon o galego. Hai casos moi célebres, porque Otero Pedrallo recorda o caso de Erasmo, o famoso Erasmo de Róterdam, hoxe coñecido porque hai unhas becas Erasmus. Sí. O Erasmo de Róterdam toda a vida falou, ele era holandés, toda a vida falou en latín. Falaba cos teólogos en latín, escribía en latín, e minutos antes de morrer estaba falando con 2 teólogos en latín. Pero xa en artículo mortis, xa de feito na antesala da morte, de pronto diríxese a aqueles teólogos en holandés. Que pasou? Volveu á infancia. As palabras que oíu de súa nai, de seu pai, cos nenos que xogou antes de ser un sabio, antes de saber latín, antes de ingresar na universidade, etc. etc. Isto pasou a Menéndez Pidal. Menéndez Pidal, que morreu casi centenario, con 99 anos e pico. Hai un momento en que ten unha especie de ictus ou algo moi semellante, e estivo 3, 4, 5 meses sin fala. O médico que iba á súa casa, bueno, pois trataba de que recuperara a fala, e un bo día empezou a recuperar a fala. E o médico quedou abrallado porque don Ramón Menéndez Pidal, aquel sabio, dirixiuse ao médico falándolle en bable. De onde lle viña o bable a Menéndez Pidal, que, como sabedes, nacera na Coruña, pero realmente ele é asturiano. É asturiano de pais que non falaban bable. Os señoritos e as señores non falan bable, nin falan galego. Os señores falan en castelán. E sabedelo ben, por vosos pais e por vosas nais, etc. etc. Entonces, pero el xogaba a pelota, xogaba a billarda, ia roubarlle as mazás ao cura con outros amigos en bable. Entonces, está instalado a patria do home, dixo Rilke, é a infancia. E nese momento saiu esa patria. Saiu esa patria e falou en bable. Pois ben, don Ramón estaba verdadeiramente admirado e comunícalle ao seu irmán no sentido de camarada, porque entre os galeguistas chamanse querido irmán, así como os comunistas dicimos ben querido camarada, os comunistas cando escribíamos cartas. Agora non sei nos correos electrónicos se dirá se a palabra irmán se pode escribir ou non. Entón, bueno, pois eu creo que o problema de María Casares é un pouco o de dona Blanca Quiroga Pardo. Xogou con nenos e con nenas que falaban en galego en Montrobe. Esa lingua vai moi ben sellada a momentos felices. Os momentos felices da infancia
que teñen sobre todo os fillos dos ricos, porque os fillos dos moi pobres, os fillos dos míseros e tal, non teñen unha evocación dese tipo, pero tiña razón Rilke, a infancia e a patria do home, si a nosa infancia foi un pouco feliz. E de pronto saiu o idioma da felicidade, saiu o idioma da infancia. E eu creo que dai venlle ese acento galego que é cantar o idioma. E habería que ver se os fonetistas franceses algunha vez gravaron unha interpretación de María Casares, e, por exemplo, un fonetista francés moi da época, que eu lin cando era estudante, Gramont, logrou percibir que ali había algo italiano, algo que se cantaba, e quen cantaba era Galicia. Esa Galicia a que ti lle dedicas un capítulo, esa Galicia a quen lle dedicas páxinas moi importantes sobre o seu acento galego, e esa Galicia a que lle dedicas todo un libro que é o que estamos presentando aquí. E é unha honra para Galicia que haxa estudosos, algúns pioneiros como Arantxa e outros que están nun ronsel de investigadores. María Lopo acaba de facer unha exposición na Coruña e de outros que virán. Eu creo que María Casares, e agora sí que termino, estaría moi contenta, porque María Casares, que ven a España por primeira vez no ano 76 a representar en Madrid el Adefesio de Alberti, non se achega a Coruña. E non se achega a Coruña porque ela ten un litixio con Galicia. Sabemos que as autoridades franquistas quixeron eliminar o nome de Santiago Casares Quiroga do rexistro oficial. E ese golpe, esa ferida, levouna sempre no corazón. Por lo tanto, ela morreu sin vir a Galicia. Seguramente viría a Galicia se se deran as circunstancias, pero despois do 76. Agora estaría moi contenta porque na biografía póstuma de María Casares hai outras mulleres, Arantxa unha, Sabela outra, que están facendo algo que alegraría moito a nosa extraordinaria actriz. Moitas gracias. Se queredes vamos a tomar un olviño xa, ¿no? Porque ahora creo que non teño nada que decir. Tens que falar. Bueno, teño, polo menos agradecer, porque... Ben, bueno, primeiro, moitas grazas a todos e todas por estar aquí. A verdade que é unha maravilla que sempre me acompañedes, e isto é doblemente bonito porque sei que non é só por min, senón tamén moi fundamentalmente moitos e moitas estades aquí polas dúas persoas que máis quero nesta vida, que son o meu pai e a miña nai. Ademais, quero, por suposto, agradecer a Libraría Cartabón. De parte de Xerais tamén disculparme porque hoxe non puideron acompañarme ninguén, pero, bueno, agradezolle moitísimo esta edición tan fermosa que fixeron. Traballamos, a verdade, moi a gusto, man a man, atenderon absolutamente as miñas peticións e estou moi agradecida e moi contenta desta edición que, ademais, agora falarei un pouco da portada, pero primeiro quero seguir agradecendo, por suposto. É unha honra para min ter estas dúas persoas que me acompañan, porque son moi importantes en moitos planos. Primeiro vou empezar por Arantxa, xa o dixo Xesús varias veces, pero eu quero redundar porque é moi importante que foi a primeira muller que escribiu unha biografía de María Casares cando aínda era moitísimo máis silenciada do que o agora. Eso ten aínda infinitamente máis mérito que sacar agora un libro como fago eu. E ademais ven de reeditalo nunha edición maravillosa que tamén con unha reportaxe fotográfica moi boa, e recomendo absolutamente que a collades, porque para min foi esa ponte, aparte da propia autobiografía da autora, Residente privilexiada. Arantxa foi a miña ponte con ela, sin ser amigas, porque eu agora para min xa o é. Sempre foi unha persoa que, aparte da súa intelixencia e do seu bo facer profesional, que iso vale moito, ten algo aínda moito máis importante, que é unha xenerosidade e unha honestidade moi ampla, como tamén a tiña a nosa querida María Casares. Non, pero é verdad, hai que dicilo. E desta, por certo, tamén quero dicir outra cosa en público, que sempre que podo o fago,
É unha pena que sin esta maravillosa exposición que ten razón Xesús, que estaba moi ben. María Casares, actriz Océano, da que encima tiven a sorte de facer de guía teatralizada, comisariada por María Lopo. Era unha exposición excepcional, pero faltaban cousas, e faltaba unha cousa moi importante, que era a primeira biografía de María Casares, porque que non se lle olvida a ninguén que foi esta muller que a escribiu. Porque eu sou unha persoa moi xusta e quero deixalo claro. E por outra parte, quero agradecer a Xesús Alonso Montero, que ademais deste mestre, este sabio da palabra en todos os aspectos, faime moita gracia cando di que non sabe onde saco eu o tempo, como ese o rapaciño fixera poucas cousas na vida. E logo ten outra cousa que a min me deixa alucinada cada vez que vexo. Donde compraches o de descumprir anos? Porque podíasmo pasar, Bueno, cada vez está mal, non? Logo vamos a ver se... E aparte do plano intelectual, por suposto, afectivamente, pois Xesús é da miña familia. Somos da familia. Estou segura que esos berros que el fala de nena que xa me escoitou botar, algún seguro que che ha adicado a ti. Sí. Estou convencida. Así que é un placer e unha honra. Tamén xa agradecín a Xerais, pero tamén quero agradecer, como el mencionaba, o prologuista deste libro, que é Miguel Anxo Fernambello, que igual que me pasou con Arantxa, ahora son amigos, pero eu cando necesitei a axuda del non nos coñecíamos personalmente de nada, eu sabía quen era. Precisamente da man de Lino Braxe cheguei a ele, xa no meu proceso de escritura da tese, pois foi un home que sempre me prestou o seu saber, o seu coñecemento, e axudoume en todo o que podía, dende o primer momento tamén con unha xenerosidade á altura deste prólogo, no que absolutamente, xa vos lo digo eu, dame bastante pudor porque se pasa moito no que di, pero bueno, é outra mostra do grande que el. Bueno, eu, para empezar, quero dicir que este libro era unha débeda que eu tiña pendente con María Casares dende fai moito tempo, porque, como acaba de dicir, eu fiz unha tese adicada a ela, unha tese moito máis amplia que este libro, ten moitas máis páxinas, abarca moitas máis facetas que as que aparecen no libro, quero dicir que había unha parte biográfica moito máis extensa, había unha parte da súa traxectoria profesional moito máis extensa, máis ampla, na que incidía máis tanto en todos os apartados, teatro, cine, escritura. Aquí centreime moito máis no teatral, ora vou explicar un pouco por que tiven que facer esa escolla, non? Logo había unha parte puramente filosófica, que digamos que neste libro incorporei dentro das miñas reflexións para coa súa concepción da arte dramática, pero realmente non está como un capítulo aparte, que era moi extenso xa na miña tese. Entón, o que fixen, aparte de transformalo a un formato moito máis divulgativo, porque eu realmente o que quería eran dúas cousas. Por unha parte, achegar o público, a todo tipo de públicos, a que abargara un tipo de públicos moito máis amplio a figura de María Casares, e despois eu tiña dúas preferencias fundamentais a resolver. Unha, pola miña condición de actriz e de filósofa, que María Casares, felizmente, consensuábanse, porque eu si licenciei en filosofía e o doutorado fixeno en artes escénicas. Entón, para min, nesta muller confluían felizmente estas miñas dúas vocacións, paixóns e, ao final, tamén o meu desenrolo profesional. Porque a experiencia da arte dramática de María Casares está fortemente marcada polo existencialismo e pola experiencia do exilio, absolutamente condicionante. Fai un calor aquí, madre mía. Buah, é que ao meu pai está me dando un calor, papá, por favor, quítate un pouco de... En serio, hai xente aquí que está moi abrigada e que digo, pero como poden aguantarse? É pola experiencia do exilio. Entón, é verdad que ela levaba de seu xa unhos condicionantes existencialistas que xa te marcan definitivamente, como é precisamente vivir o exilio, vivir a experiencia que adiantaba Arantxa tamén de entreguerras, porque ela foise recién prácticamente comenzada a Guerra Civil, chegou a París e ao pouco tempo ocupación nace. O sea, realmente foi unha muller que viviu entre guerras. Non se pode definir mellor, eu creo que caso a frase de sempre vivín en estado de urxencia ou tiven que correr sempre detrás de min mesma. Ela non tuvo tempo para mirar pro pasado, foi unha muller que sempre tivo que mirar cara adiante. Esta palabra que ela utilizaba que me gustaba moito a min, o don Juanismo, no? Esta ansia de conquista, tanto na vida como no teatro.
Tamén quería centrarme na súa parte teatral porque ela mesmo deixo nunhas declaracións o pouco de publicar a traducción das súas memorias ao castelán no Diario de Avisos de Canarias a unha xornalista, díxolle que ela quería escribir outro libro que viña a complementar estas memorias que, digamos así, contabas mal desde o plano vitalista, desde o plano existencialista, quería contar a súa vida dende o teatro. E morreu bastante nova María Casares, non tivo tempo, e o que é unha pena, como decía Xesús, que non tivera tempo a escribir máis, pero tamén o entendo, porque a súa vida estaba absolutamente condicionada ao teatro. Era unha muller que traballaba moitísimo e que non había tempo. Eu creo que esta muller nunca tuvo tempo para escribir, porque seguro que ela era máis intelixente que eu e dormía máis horas. Quero dicir que estaba traballando todo o rato, e non traballando por riba, no, traballando como ela traballaba, que era implicándose absolutamente e mergullándose absolutamente en cada un dos proxectos que levaba a cabo, porque ela non se conformaba con ser unha intérprete, unha actriz, ela colaboraba en todo o proceso artístico que conleva levar unha obra de teatro a cabo, non? E por outra parte, a parte de querer contar un pouco a súa vida tamén dende a súa experiencia teatral, porque tiña unha concepción dramática moi clara, aínda que non estivera desenrolada na escrita por ela, unha concepción moi clara de como debería ser un bo intérprete, tiña moi claras as ideas do que sería, sí, en xeral, unha propia historia do teatro e as ferramentas, os instrumentos que ela podería recomendar a un actor para levar a cabo o seu desenrolo profesional. E por outra parte, isto, digamos, que era unha parte da tese que era absolutamente innovadora, porque ninguén fixera o estudo de María Casares, actriz, con estes condicionantes do exilio e do existencialismo dentro da súa concepción dramática, e, por outra parte, a miña defensa da galeguidade que había nela, que a leveu dende sempre, dende pequena, nesa Galicia idealizada, que conta tamén nas súas memorias, porque se non a lestes eu recoméndovos moito que a leades. As partes precisamente que falan de Galicia son as que aparecen como máis ordeadas, máis nítidas. É curioso porque cronolóxicamente e a etapa máis lonxana, lóxicamente, porque era a súa etapa da primeira infancia, porque o seu primeiro exilio emocional se o sufriu cando foi a Madrid debido aos compromisos políticos que adquirira Casares Quiroga ca Segunda República, e, sin embargo, aparecen como absolutamente nítidos e claros e precisos na súa memoria. Esa primeira infancia idealizada que tamén, moi ben decía Xesús, marca tanto os seres humanos cando é unha experiencia feliz. Entón, toda esa paisaxe e paisañaxe galega que ela sempre levou, sempre defendeu, sempre que tiña ocasión recitaba versos como Xesús Bendido, seus poetas preferentes, Rosalía, Curros, Pondal. Sempre que tiño ocasión, hai unha anécdota moi bonita que tamén me comentou Miguel Anxo Fernambello, creo que significa moi ben isto, cando ela coñeceu por primeira vez, despois da estrea no Teatro de Nervilles, atreveuse a falar con ela e díxolle: "Hola, eres María Casares?" E ela debeu recoñecer ese acento galego, mirouno e díxolle: "Como queda mi en mayúsculas?" Mi Galicia, como queda mi Galicia. E toda a xente ca que tuven a sorte de comentar, todos coinciden en que Galicia era un papel central, un pensamento fundamental na súa traxectoria existencial. Pero é verdade que toda esta galeguidade que levaba de seu, como digo, ademais a figura de Castelao, por certo, pese ás diferencias ideolóxicas que existían entre Casares Quiroga e Castelao, eran dúas persoas que se admiraban moitísimo, e María Casares sempre defende que tamén Castelao era unha figura moi admirada na súa casa e moi respetada.
De feito, cando Virxinia Pereira se reencontra con ela en Bos Aires no ano 1957, narra tan fermosamente a unha carta que escribe que Xesús recolleu a familia Otero Pedrallo ese encontro, como esa aperta tan emocional entre as dúas que durou tanto tempo. Para min, simbólicamente, esa aperta non é só a aperta de María Casares con Virxinia Pereira, tamén é a aperta de Casares Quiroga e Castelao, é a aperta das Galicias posibles, das galeguidades posibles, dos galeguismos posibles. E esa galeguidade que, como decía, levaba de seu, para min, intensifícase exponencialmente con este reencontro que ela tivo grazas ao teatro, de novo, porque o teatro, como vedes, sempre un papel central na súa vida, que claramente condiciona o seu destino, e grazas ao teatro é cando se reencontra coa intelectualidade galeguista exiliada en Sudamérica, e aí, por suposto, potenciase moito máis ese sentimento de galeguidade. Especialmente tivo unha relación moi potente con Luis Seoane, e aí entronco en que por que escollín esta portada. Por varios motivos. Eu escribí unha portada, bueno, claro, non todo o mundo coñece o libro, pero eu resumo. Eu quería que a portada fora a caricatura que Luis Seoane, porque hai varias, gracias, que a caricatura de Luis Seoane lle fixo a María Casares. Quería varias cousas, que traballaran sobre a base da caricatura por todo o que simbolizaba exactamente unha parte central do meu libro, ese reencontro ca intelectualidade galeguista, pero simbolizaba esa relación tan especial que tiveron Luis Seoane e María Casares, tamén simbolizaba a parte artística, porque eu quería que a portada fora como ela, arte, e ademais, a parte, quería potenciar xa unha visión un pouco máis moderna, esta mirada e estos ollos de María Casares tan intensos e tan importantes para a súa vida tamén como actriz, porque, como ben sabedes, na interpretación, a parte da voz, hai unha cousa moi fundamental, que é o que se conta non só co corpo, senón tamén o que se transmite como a mirada. E, bueno, quería transmitir un pouco estos condicionantes. Entón, bueno, en definitiva, aparte de todo, por encima de todo, o que quería demostrar é que María Casares non era unha actriz ao uso, que era unha actriz intelectual e que era unha boa intérprete tanto dentro da escena, unha boísima compañeira, porque algo que volven a coincidir absolutamente todas as persoas que tuven a sorte de entrevistarme, compañeiros, tanto en cine como de teatro, como seu director de escena durante 30 anos, Jorge Aldabelli, que era unha muller que facía equipo, que era absolutamente honesta, absolutamente xenerosa, e que a ela non lle importaba as individualidades, e que non soportaba os egos, senón que para ela o importante era a idea en transmitir do poeta. O poeta, ela chamáballe o autor teatral, porque para que houbera teatro, para ela tiña que ser un teatro poético. Entón, por encima de todos, para min, María Casares é unha muller comprometida non só que escena, non só con teatro, senón tamén para coa humanidade e para cos seres humanos. Como ben se ve neste libro tamén, a súa casa de París foi un centro de acollida para todos aqueles que o necesitara. Refuxiados españois, pero tamén xudeos na ocupación nazi que axudaron a esconder a súa nai Gloria e María Casares. Así que non volvamos a cometer erros históricos de desmemoriar, de silenciar as nosas figuras tan fundamentais como foi María Casares, e que os centenarios sirvan para desenterrar e potenciar as grandes figuras que temos no noso país. E grazas a todos. E grazas a vos. E ahora, se queredes algunha pregunta, e agora mellor se queredes algunha pregunta, porque isto o bonito en realidad é o coloquio que se pode establecer as dúbidas, ou o libro xa está para ler, entonces eu creo que o importante é se queredes preguntar algo a calquera de nós. Eu teño unha pregunta, comentario, vale, sí. Sabela. A mí o que me parece fundamental dese traballo é que xa trascendendo, digamos, o que son os datos biográficos, a vida e demás, tú entras no que é o terreo na profesión, sí. No teatro, nos fundamentos do teatro. De alguma maneira, nesa ausencia de escrito ou teoría da que tamén fixo mención Alonso Montero, que ela, é verdade que, digamos, que tuvo como esa intención de escribir sobre
sobre o teatro, pero bueno, digamos que non houve tempo. non houve, non? Porque nas memorias que son realmente recomendables, son moi barrocas, pero son recomendables, ela aí hai Galicia, infancia, é un axuste de contas coa infancia, é un peche de capítulo, familia, camí, e algo un pouco de como ela ve o teatro, pero realmente ela sí que nos manifestou que quería facer ese digamos, ese algo máis ensayístico, máis técnico, máis tal. A mí o que me parece interesante é que Sabela con este libro, digamos, avanzamos un chance importante no sentido de que non é unha mera biografía, entramos no que é a obra de tal. Sabemos que hai uns premios de Teatro María Casares que realmente nos recordan o nome, incluso hai agora certo movimento alrededor do Teatro Colón da Coruña para que se chame María Casares. A miña pregunta é, tú que conoces a profesión e queres a profesión, eu entendo ou teño a percepción de que dentro da profesión galega tamén hai moito descoñecemento do traballo e do traballo de María Casares, ¿no? Cando mellor debería ser alguén referencial, incluso pues nos estudios de teatro ou dentro da profesión, non? Si, estou totalmente de acordo, é que, de feito, eu cando fixe a tese tiña varias cousas claras que quería que fora sobre unha muller, porque, como ben sabes, sempre somos como doblemente silenciadas, creo que debía eso. O que comentaba antes, que me parecía unha figura fundamental para min, porque nela estaba vinculada a arte dramático e a filosofía, polo seu compromiso tamén político que me interesaba moito, e fundamentalmente por eso, porque era actriz como a min. E eu mesma, pero póñome de exemplo en primeira persoa, como é posible que os premios de teatro de Galicia leven o nome desta señora e prácticamente non sepa nada. O sea, eu sabía que era filla de Casares Quiroga, quero dicir, que eu non é por fardar, pero que estaba nunha casa cun nivel cultural bo, e eu era actriz, e non sabía prácticamente nada. 3 datos. Sí, que foi unha actriz moi famosa en Francia, e un pouco a súa relación, pero isto máis case pola filosofía que pola arte dramática, que tuvo relación con Cocteau, con Camille, punto. Entón, claro, aí digo, aquí debe haber moito que coñecer. E aí foi cando collín, como che comentei, as súas memorias e realmente a túa biografía, porque había algunha biografía francesa daquela cando empecé a miña investigación, pero aquí en Galicia realmente non había. Si, María tamén publicara xa as cartas de Casares Quiroga e María Casares, pero en xeral había moi pouca información. E cando eu non sei se a ti che pasou nesa época, é verdad que estaba en Madrid, pero parecíame tamén bastante alucinante que despois de ter feito a tese, aínda me chamaban das universidades aí de Madrid ou Barcelona, ou entrevistas fora, e realmente de Galicia pasaban os anos e tampouco había nada, non había prácticamente movimentos. Eu, de feito, para min foi un cambio. Loreto Silvoso, para a Voz de Galicia, fixeron unha reportaxe enorme, moi boa, que foi a primeira persoa como de Galicia que me chamou a mí para ter unha charla. E a partir de aí, eu como son membro tamén da Asociación de Actores e Actrices de Galicia, empecé a colaborar con eles. De feito, aí foi cando te coñecín, pero isto estamos falando de que? Fai 6 anos? Sí, nos 2016, cando foi por aí, eu creo, 20 anos da morte. Pode ser, aí empezou un pouco a visibilizarse algo, si que había xente puntual, pois eso, ti, María, Miguel Anxo, que a coñecía, pero había moi pouco publicado, e sobre todo que faltaba, por eso quería un traballo de divulgación que chegara a todo o mundo, porque faltaba ademais que fora unha personaxe, digo, pensaba eu para min, se non se coñece no ámbito teatral, como se vai a coñecer no resto, non? Claro. Hasta nos ámbitos, digamos, ou máis intelectuais ou máis artísticos, era unha figura tan pouco coñecida que será para o resto dos cidadáns. Entonces, aí foi cando quixen entrar máis de cheo, e aí foi cando empecé a descubrir, porque eu, isto engancha, aparte ti sabes mellor que ninguén como engancha a figura, tirando do fío, aí, pero esta muller tiña unha concepción clarísima da súa forma de entender a arte dramática, o sea, podería escribir unha teoría da arte dramática, un manual para actores e actrices. E unha das cousas que máis me gustaba dela tamén era a noción de equipo, que eu comparto profundamente. Eu creo que na vida hai que buscar referentes. E para min, ela é un referente por moitos motivos. E a noción de equipo que ela levou hasta o máximo extremo no seu labor profesional viña xa do Instituto Escola.
ela di que esa noción de equipo que practicou no teatro, onde consideraba que absolutamente todos os integrantes dunha obra, dende o primeiro actor ou actriz ata o último técnico, eran exactamente igual de importantes para traballar en comunión, transmitir a idea do poeta e que chegara ao público, que para ela, outra idea que é moi bonita, é o último actor. Ela decía que se non hai encontro coa escena e o patio de butacas, non existe o fenómeno teatral. Por eso coloca vos a vos, neste caso, seríades o terceiro actor. E iso ten que existir, o reflexo dramático ten que estar en vos para que exista o verdadeiro fenómeno teatral. Entón, é que inabarcable. Ao final, a min tamén hai unha cousa de Camí, que é verdad que é unha figura central nela, pero que me molesta bastante cando se consideraba como amante de Camí, o amarillismo esto, como se estuveran en diferentes niveis intelectuais. Que cambiou a voz ao Alonso Montero. Sí, verdad? Exactamente. Algo le viene de cuna, Acabades coas palabras e co tempo. No, xa está, xa acabo. Vamos, que ten unha dimensión moito máis amplia Pensei que o Alonso Montero que estaba falando, resulta que era saber. É que nos emociona, que sí. Oye, eu contesto unha pregunta. Xa está. Quere que me vaya a tomar un olviño, xa. Alonso vai che preguntar algo tamén, hai que ir de... Eu non vou preguntar nada. Dixo que eres un pai moi severo, En todo caso, e amigo tamén, porque... Pois eso. A ver, hai máis preguntas? No, que senón xa queren que nos vayamos, non ves? No, en serio, se queres... ¿Dedicatorias? Sí, ahora sigo, xa fixen a primeira parte, agora continúo. Muy bien. Bueno, pues entonces os demais podemos. Pues aplaudimos.